A pesca galega está en crise. Os profesionais do sector denuncian a falta de cota para a sardiña, mentres outras zonas compran cota e pescan libremente. As cofradías exixen solucións inmediatas para garantir o futuro do sector. A falta de cota para pescar sardiña está a afectar seriamente a actividade pesqueira en Galicia e a situación volve a ser insostible. O patrón maior da Cofradía de Portosín, en declaracións recentes, fixo un chamamento á administración para que se regule de maneira xusta a distribución das cotas de pesca. A sardiña é o mesmo problema que temos ano tras ano, é que desde esta cofradía, e creo que desde todas, e mesmo das federacións, non entendemos, non comprendemos que se poda mercar, alquilar ou traspasar cuota de unha zona a outra e poder pescala aquí, sabendo que se temos pouca cuota é para que se estreveza os peixes, é dicir, se temos peixe, danos peixe para pescar, non nos fallas comprar. O patrón maior denuncia que o sistema actual está a beneficiar aos armadores de outras zonas, mentres que os pescadores locais ven como as súas posibilidades de pesca se ven limitadas debido á falta de cota. A situación é tan crítica que hai barcos que, a pesar de ter peixe cerca das súas costas, non poden pescalo por falta de permisos. Un armador non pode comprar, un patrón non pode comprar peixe no outro lado para ir a pescalo. Nós temos peixe, teñemos que dar unha cota digna para traballar todo o ano, e non que non se nos acaba a primeiros de agosto. A situación é máis difícil cando se comparan as realidades de diferentes zonas de España. Mentres que os armadores do Golfo de Cádiz logran captar sardiñas a prezos elevados grazas á compra de cota, os galegos ven como as súas posibilidades de pesca se ven reducidas debido á falta de cupo nas súas propias augas. Por iso che digo que non se entende, tendo o noso peixe aquí á porta da casa, que non se pode acoller porque non temos cuota, pero se a compra sí. E compra noutra zona, é o sur de España, non estamos ao norte. Vamos a ver, non ten nin pés nin cabeza poder comprar un peixe no sur para poder pescalo no norte, tendo a nós aquí. Esta situación tamén está a afectar á economía das cofradías galegas, que se ven obrigadas a parar as súas actividades pese a que hai peixe nas augas. O patrón maior pide que se establezan normas claras e que se regule correctamente a distribución das cotas para garantir a viabilidade do sector pesqueiro galego. Levamos anos luchando contra isto, non é entendible que non se vote máis sobre este tema, porque ano tras ano estamos facendo, estamos reivindicando estas queixas que é increíble. O ano pasado, en primeiros de noviembre, xa se me estaban parando os barcos, porque non tiñan cuota, non había surelo, a sardinha non se podía coller, tendo a man, salir para o mar, ver o peixe non poder collelo, pois non rendía, amarran os barcos e paraban os barcos. Ahora mesmo, aquí en todo Galicia, cando son estes barcos que tamén van a campaña da xarda, a campaña da anchoa, o que fan é parar para Navidades, ou solían parar para Navidades, e despois iban a anchoa, iban un mes a anchoa, 2 meses e medio. Hoxe en día se che paran en noviembre, porque non temos cuota para pescar, habendo peixe, e despois non che empezan a traballar hasta marzo, que é cando marchan para a xarda. Desde a xarda, continuación a campaña do Bocarte, e cando me chegan aquí en agosto xa non temos sardiña. É incomprensible. O problema non só é a falta de cota, senón tamén as condicións en que se realiza a pesca. Coa falta de regulamentación adecuada, as cofradías non poden asegurarse de que as súas actividades sexan rentables a longo prazo. As cofradías de Galicia estánse vendo declives económicos porque non hai un rendimento económico para o local subsistilas, podan subsistir as empresas. Tanto as empresas non, as cofradías. A parte disso tamén o peixe que collen aquí, desde que se abreu en marzo para os barcos máis pequenos que non van a campaña, foi un ano rentable, porque se daba un precio non baixaba de €1. Con o cupo que tiñan, os barcos tíamos aquí a 1 milla, 2 millas o peixe, entón un pouco gasoi, gastaban pouco gasoi, vendían moi ben. Pero acabou a cota igual, como que se acabou a cota? Porque están con que queren repartir tamén a sardiña e o que queren é facer históricos, aínda que sea a 2 céntimos o kilo. Neste contexto, as cofradías galegas están a pedir unha revisión urxente das políticas pesqueiras para asegurar a súa supervivencia, garantir a rentabilidade do sector e, sobre todo, respetar a sostibilidade das pesqueiras e a xustiza na distribución das cotas. O futuro da pesca en Galicia depende dunha regulamentación que, segundo os pescadores, levan anos reclamando. Hai que poñer unhas leis, hai que poñer unhas condicións de pesca, e creo que nestes casos estamos explotando o mar máis do que debíamos, porque non hai unhas leis, non hai uns estatutos que certifiquen a rentabilidade dun barco para o día de mañá. A incerteza sobre o futuro da pesca en Galicia segue a ser unha realidade para os pescadores e as cofradías locais, que exixen unha acción inmediata por parte das autoridades para garantir a súa supervivencia e a do sector pesqueiro galego.